Polo que máis quero, xuro ser dos voses xenerosos. Boa noite, amigas e amigos. Se hai algo que dá sentido e unión a nosa cidade de todas as Coruñas, é, sen dúbida, esa Coruña galega na que tanto insistimos. Esa moi nobre e moi leal cidade da Coruña, cabeza, garda e chave, forza e antemural do Reino de Galiza. Esa Coruña sen a cal Galiza non sería a mesma. Esa Coruña que tampouco sería a mesma sin Galiza. O que posibilitou a presencia do nacionalismo galego no Concello da Coruña e que sempre tivese sentido, porque sempre, co traballo de organización da base, foi en beneficio este traballo no Concello da Coruña, en beneficio das maiorías sociais da nosa cidade. Foi en beneficio das persoas que padecen e malviven por esas políticas dictadas nos despachos fríos e grises dos poderosos da banca, das constructoras e das grandes fortunas. Pois é precisamente esta cidade galega de todas as Coruñas a que queremos, porque ha que dar sentido ao resto das Coruñas, a Coruña pública, a Coruña mariñeira, social, ética de barrios. Todo isto é o que quere o BNG Asambleas Abertas. Repetide conmigo, por favor, o que tedes nas vosas mans. Repetide, que é un acto, unha mensaxe cara ao futuro. Polo que máis quero, repetide, xuro ser dos vos e xenerosos. De paro, de pobreza e de emigración, pero non temos que resignarnos. Temos dereito a ter un futuro mellor. Ese futuro empeza o 24 de maio, empeza nos concellos da man do BNG. A única alternativa nacionalista que planta cara ao Partido Popular palmo a palmo en todo o país. BNG para ter concellos democráticos e honestos, concellos para as personas, nos que vivir e traballar, concellos con futuro para a xente nova, sociais, públicos, orgullosos do noso. É posible, demostramos ali onde gobernamos. No BNG e Asambleas Abertas hai experiencia, hai esperanza e hai ilusión. Construir unha Galiza de futuro desde os concellos é posible. Depende de nós.